Nós como clube levamos dende o ano 83 fomentando e loitando e poñendo en valor estes temas de deporte saudable, de empoderamento da muller, por iso estou eu aquí. Tamén no meu instituto onde eu traballo, que é o IES San Xerfole de Lugo. Comunicar que este clube fomenta a igualdade de xénero, loitamos porque non haxa diferencias entre uns e outros, loitamos por fomentar alianzas e sinerxias, e levámoslo facendo moitos anos. O ano que ven faránse 40 anos deste tema, pero sobre todo nestes días traballamos pola paz. Somos uns afortunados porque podemos acoller a 6 mulleres ucraínas a través do deporte, a través do noso clube, que están vivindo en Lugo, acollidas polo noso clube, un pouco para que vexa a nosa sociedade na que compartimos e coa que traballamos, que todos temos que aportar o noso graíño de area. A través do deporte, que ten un idioma internacional, estas 4 xogadoras, máis as súas familias, poden vir en Lugo, poden fuxir do horror da guerra e ao mellor ter unha oportunidade para traballar de outro xeito. Ver estas pequenas como están adestrando coas nosas é unha desas sinerxias de que eu falaba antes, desas alianzas que se promocionan na Axenda 2030 do empoderamento da muller, de decir, mirade, somos xogadores de voleibol, da igual de onde veñamos, elas son ucraínas, nós somos galegas, outras serán de outra parte, e traballase fomentando esas alianzas, esa igualdade de todas as clases sociais, porque ao final o deporte non entende de clases sociais, entende de habilidades físicas para o deporte, da igual de onde veñas, os cartos que teñas, o importante é que o deporte é o que une.